Tens que ir à escola. Estás malinho? Dói-te a cabeça. Oh! Muito te dói ultimamente. Espera. Era a mãe que não se via muito do neno, chama ao colégio, não é? Ao cabo de meia hora dizia: Manolinho. É. Chamei ao colégio. Eu falei com o mestre. Oh! Dizia-me que os últimos 5 dias não foram ao colégio. Dizia: Manolinho, vou te pôr as caixas em sorte. Sim, senhor. Queixámonos e fazemos-lo bem. Homem, de feito, temos verdadeiros especialistas na da queixa. Bueno, agora já não quedam, mas havia as planideiras, não havia planideiras por aqui. Choravam nos enterros, falou, ai, meu Manolinho. Acorda-me um conto. Não havia por aqui planideiras, não tinha. Não. Bueno, eram umas mulheres de um pueblo que eram especialistas em queixar-se, sabiam fazer muito bem, não? Então chamavam-nas. Como? Não. Vocês sim, porque são sérios, mas na zona de Lugo, que não, somos uns carallans, não? A ver, isto é outra coisa, que tamén pensan que os galegos estamos mortos. Aquí fago así unha digresión que se chama. Pensan que estamos mortos porque cando salimos por aí fora, isto pasanos moito no teatro, dicen, aquí veñen os galegos e os seus mortos, porque eles non falan da morte como falamos nós, non? Pero nos contamos chistes da morte, cousas que, non, que contámoslas con certa gracia. Estaban acordando agora das prañideiras, contaban que unha vez morrera un paisano nunha aldea, non? E levaba, cando iban as caixas sin cubrir, non? Iban o levar ao cemiterio, e pasaron por diante dunha figueira que tiñan na casa. E estaban as plañideiras, ah, e a muller, alo vai o meu Manolinho, alo vai o meu Manolinho, non vai volver, alo vai o meu Manolinho. E xusto cando pasaron por debaixo da figueira, o paisano cobrou vida e quedou enganchado das polas da figueira. Vese que non estaba morto de todo, non? Con tan mala suerte que o ano seguinte, polas mesmas datas, o home morreu de verdade. Entón levaban outra vez camiño do cementerio e as plañideiras xa muller, alo vai, meu Manolinho, e non has volver, non, e non has volver. E viron que encaminhaba cara a figueira e dixo, por debaixo da figueira non, dixo a muller.